O Conselleiro do Mar solicita a Europa que se deixe pescar máis. Tamén pide máis apoio ao Goberno central para a negociación dos tax e cotas. A pesca en Galicia non está a pasar polo seu mellor momento. A falta de cotas está a afogar a diversos segmentos da flota, como é o caso do cerco, polo que o Conselleiro do Mar, Alfonso Villares, solicita a Unión Europea cambios para que os profesionais poidan seguir desenvolvendo a súa actividade. Estes momentos onde moita da nosa flota do cerco está pasando mal por falta de recurso e porque realmente non poden pescar. E precisamente nosotros o que estamos a reivindicar e o que estamos a pedir e a Comisión Europea, a Europa, é que queremos pescar máis, que se pode pescar máis e que os galegos, ademais, somos, en este caso, os que mellor pescamos e respetamos o recurso. Nosotros, cando xa foi a reforma que se fixo, non a reforma, senón a negociación que se fixo a finales do ano pasado, en donde o Ministerio destacaba que fora unha boa negociación, nosotros xa dixemos claramente, e é cuestión de rescatar a hemeroteca, que fora unha mala negociación a que se había feito en Europa. E lamentou que non se escoitara o sector nin a Consellería cando quixeron aportar o seu gran de area. Posteriormente houve un informe do Tribunal Superior de Xusticia Europeo que nos decía que a hora de establecer as cuotas, a capacidade de pesca, que non solamente hai que atender ás cuestións do recurso, sino que hai que atender ás cuestións socioeconómicas, e iso sí que é importante. E nosotros eso tamén lle fixemos valer ao Ministerio, en unha bilateral que tivemos coas distintas comunidades, en donde dixemos que, por favor, se revisaran esas capacidades de pesca, esas cuotas que en ese sentido se habían xa preestablecido a finales do ano pasado. Mala negociación en diciembre, pedimos unha revisión, non se fixo, por lo tanto, dá a sensación que ás veces estamos demasiado solos a hora de reivindicar un sector e a hora de defender o sector do mar. Aínda que sinalou que seguirán defendendo a xente do mar e a súa capacidade de pesca. Dentro do noso país, como non pode ser de outra maneira, establecendo alianzas tamén con o resto das comunidades autónomas e tamén con outras rexións europeas para seguir pedindo que Europa ten que seguir vivindo da pesca. En ese sentido, que non se pode dar todo o peso das medidas medioambientales teñen que ir repercutidas única e exclusivamente a moita xente, a moitos homes e mulleres que viven da pesca. E tamén, como non, pedirlle máis apoio, algo de apoio ao Ministerio, porque daquela, recordo, e volvo a repetir, lle dixemos moi claramente que fora unha mala negociación, e esa mala negociación é que ahora mesmo moita da nosa xente do mar está sufrindo